Xuntos buscaran un lugar especial nun monte na periferia da cidade. Alí deixaron que o vento levase as cinzas da pequena, xogando entre as árbores, repousando no corpo dos paxaros e dos pequenos mamíferos, afundíndose na terra para converterse en herba, silvas, humus, toxos. Volver á terra que nos vomita feto nunha interminable sucesión de almas. Telémaco recollera as pedras máis lisas e ao chegar a casa pintaras con cores alegres, bolboretas co nome da súa irmá entre as ás. Estas pedras pasaron a decorar o obradoiro xunto á fotografía tomada á nena morta, de ollos pechados sobre o peito espido de Penélope. Soños rotos encima da pel pálida da morte.